E outro dos actos que tivo lugar esta mesma noite foi precisamente a recoñecemento que fai o grupo de empresas Coesco dentro do aspecto cultural a distintos persoeiros. Nesta ocasión, un doble recoñecemento. Por un lado, recoñecíase a labor de Antón Pulido, o autor homenaxeado nesta ocasión e o gañador do Camiño a Compostela na súa 7ª edición, organizado polo grupo de empresas Coesco e Sociser. Tamén foi homenaxeado José López Vilariño, quen mantivo unha longa trayectoria no mundo cultural na estrada. En definitiva, e como ven vostedes, trátase de homenaxear ou manter o camiño da cultura aberto.